A Confraría de Pescadores de Aguiño, xunto co Concello, organizan de xeito conxunto a que será a 23 edición da Festa do Percebe, o produto gastronómico estrela no municipio. A cita gastronómica terá lugar o domingo 31 de xullo, despois de 2 anos sen celebrarse a consecuencia da COVID. Ese día a Confraría espera poñer a disposición de todos aqueles que se acheguen á lonxa ao redor dunha tonelada de produto. Este día, máis que nada, pois sendo polas mareas, damos moito hincapié neso porque temos que conseguir percebe, temos que ir ao pé dunha tonelada de percebe, moito percebe, non temos moito percebe nas pedras este ano, esa é unha. Outra tamén moi importante é que queremos acadar o mellor precio para podelo coller tanto para os nosos mariñeiros, pero ao mesmo tempo tamén para que se viable a festa, porque queremos un percebe de calidade e darlle un rendimento a collelo para que non nos salga moi caro. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita gastronómica, unha das máis senlleiras das que se celebran en Galicia, que ademais este ano ven de ser declarada pola Xunta como a Festa de Interese Turístico Galego. O meu primeiro palabras teñen que ser de felicitación por ter conseguido que a súa festa do Percebe pois fora declarada de interés turístico. Felicitalos, esperar que sea un éxito. Como ben saben, o Pleno do Concello aprobou tamén a axudar á festa como viña facendo con 15.000 euros. Espero que sean pois interesantes para que o seu produto, que xa é o mellor, siga sendo máis conocido en Galicia, e presumir unha vez máis pois que os maiores produtores de este excelente produto que estén aquí, non? Este ano volverán a entregarse os recoñecementos dos percebeiros de honra. Serán 2, un aínda está por decidir e o outro seralle entregado ao artista local Manuel Ayaso. Dende a organización destacaron tamén a colaboración do fotógrafo Luis Polo, autor da imaxe que ilustra este ano o cartel da festa.